A Asociación Miñoulla continuou coas charlas informativas da candidatura para adquirir a condición de grupo de desenvolvemento rural para o Líder de Galicia 2014-2020, posto que xa tivo a condición de GDR no anterior período de programación Líder Galicia 2007-2013. De cara á elaboración da estratexia de desenvolvemento local participativo para optar á xestión da medida Líder Galicia, cofinanciada co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, realizábanse charlas para todos os municipios que integraban o novo GDR5. A idea é facer participativo o proceso de candidatura e recoller as achegas das entidades e axentes do territorio para que as líneas estratégicas que se vayan por en marcha de cara a concesión de subvencións se adapten no máximo posible ás realidade socioeconómica deste territorio. Mañá xoves, 26 de maio, o Salón de Actos do Concello de Carballedo recollerá a sesión para este municipio aberta a todos os veciños, empresas e colectivos no Concello. Xo Benres 27, a xoito e cuarto, no telecentro, será a charla dirixida ao municipio Chantadino.